xornadas sen gañar e sen marcar goles. Por fin, Gustavo, o Racing de Ferrol logrou pois as dúas cousas, facer un goliño que lle valeu para sumar os 3 puntos. Gol, foron ao final 676 minutos sen marcar un gol o Racing de Ferrol, pero a fin conseguiu un gol ese marcado por Juan Antonio diante do Sporting B, e o Racing de Ferrol que se volveu a topar coa vitoria, un partido onde houve moitos cambios nesa alineación titular. Entrou, creo que era o primeiro partido que xogaba como titular Javi San Martín na temporada, xogou Joel, xogou Marcos, outra vez con dous dianteiros, con Joselu e con Juan Antonio, e un Sporting B que chegaba coa vitoria de ser un dos mellores locais de toda a categoría. En a primeira metade, a mellor oportunidade para o Racing foi este remate de cabeza de Bruno Rivada, e no minuto 40 chegou o único gol do partido, esa bola de Villarejo, o mal control de Pelayo, e aí está Juan Antonio para facer o 0-1 que lle dá 3 puntos importantísimos ao Racing de Ferrol. Falabades antes do punto de inflexión do Celta, con esa vitoria diante do Sevilla, e o Gallá Mosqui que esta sexe o punto de inflexión do Racing de Ferrol. Sí, porque estaban en un momento bastante difícil, incluso tiñan os dous centrais que estaban xogando habitualmente de baixa, e bueno, sacar 3 puntos fora da casa lles dá un plus, non, para continuar e poder sair dai abaixo, non? Ben, é certo, este partido fixo Óscar Benito, Óscar, que na segunda parte o Racing sufriu e moito. Era moi difícil non sufrir, porque o Sporting B, que non é o primeiro partido que eu lle fago esta temporada, cando xoga aí en Mareo, é un equipo moi complicado, ten xogadores moi técnicos no medio do campo que distribúen ben, e ademais xente moi rápida e perigosa. En este partido o Racing sufriu ata o punto de que o Sporting marcou nesta xogada. Esta é a xogada. Afortunadamente para o conxunto ferrolán, o asistente trabocouse e indicou fora de xogo. Viña todo despois dunha semana moi quente cos colexiados, en Ferrol non estaban nada contentos, pero esta xogada hai que recoñecer que a posición era absolutamente correcta de Bertín. Bueno, pois unhas veces vayan unhas por outras, claro. Unhas veces quitan, outras veces dan. Nesta ocasión deronlle a posibilidade do Racing de conseguir a victoria, repetimos, importantísimo. Yo creo que el partido ha estado bien jugado por parte de los dos equipos y bueno, pues en este caso el trabajo y el sufrimiento nuestro pues ha tenido premio en una ocasión de gol, como podía haber tenido premio el Sporting con el trabajo que ha hecho. Y ahí estamos prácticamente todos los equipos, ¿no? Quedan todavía muchos partidos, en el partido a partido no se ve tanta diferencia entre unos equipos y otros y por lo tanto yo creo que tenemos que estar preparados todos para sufrir.